Noia é o único concello de toda Galicia con máis de 10.000 habitantes que non conta cunha escola infantil pública. Esta situación implica, segundo BNG, serios problemas para que as familias noiesas poidan conciliar, vendose obrigadas en moitos casos a buscar praza noutros concellos. É o único municipio de toda Galicia con máis de 10.000 habitantes que non ten unha escola infantil. Este feito realmente triste é unha realidade desde hai xa moito tempo. Últimamente estános cada vez máis chegando persoas que teñen crianzas que non poden levar aos seus fillos a unha escola infantil no municipio de Noia, e isto supón pois un verdadeiro problema á hora de que as familias se instalen en Noia, ou mesmo para familias para persoas que xa viven en Noia que se teñen que marchar afora. Ante o anuncio dunha nova convocatoria de axudas por parte da Consellería de Política Social para construir novas escolas infantís, os nacionalistas instan o Executivo a dar os pasos para poder acollerse a esta liña de subvencións. O ano pasado, sobre estes meses, saí unha axuda da Xunta para facer escolas municipais, e o Concello de Noia non puido acceder ás mesmas. E agora acaba de sair unha segunda convocatoria desas axudas e temos a certeza de que tampouco vai a ser posible que o Concello de Noia sexa beneficiario desas axudas, posto que é necesario ter uns terreos, ter un proxecto e ter uns estudos pois da viabilidade e do número de nenos e de nenas pois que serían usuarios e usuarias desa escola infantil. Levarán a pleno unha moción demandando a adquisición de terreos e a realización dun estudo de viabilidade e demanda. O obxectivo é que Noia poida contar cunha escola infantil pública ben integrada na rede de escolas autonómicas da Galiña Azul ou mediante xestión municipal.